Dous artefactos explosivos da Guerra Civil obrigaron a intervención dos especialistas da Garda Civil en Bergón de Padrón. Unha das granadas apareceu sobre un contedor de lixo e conservaba intacta a súa carga explosiva. Un achado inesperado e potencialmente perigoso en Bergondo. Un cidadán alertou da presenza dun obxecto sospeitoso xunto a un contedor de residuos urbanos. Ata o lugar desprazouse unha patrulla do posto de Sada que confirmou que se trataba dunha granada de morteiro de 60 mm, modelo Lafite 1926 de fabricación francesa. A situación supuña un risco importante, especialmente para os operarios encargados da recollida do lixo, polo que os especialistas retiraron a munición seguindo o protocolo de seguridade e trasladaron ata unha canteira habilitada. Ali foi destruída mediante unha voadura controlada. E de maneira paralela, en Padrón, os especialistas interviñeron nunha vivenda do lugar de Quintas. No interior da finca localizaron outro artefacto militar, un proxectil de artillería de 37 mm con vaíña de latón, correspondente á munición anticarro empregada durante a Guerra Civil. Tamén neste caso o proxectil foi retirado polos efectivos do GEDEX para a súa posterior neutralización nun lugar habilitado. Dous achados diferentes, pero con a mesma recomendación da Garda Civil. Ante calquer artefacto explosivo ou obxecto militar sospeitoso, non hai que tocalo nin movelo.